Os traballadores do Servizo Municipal de Limpeza e Recollida de Lixo de Ourense comenzaron hoxe unha folga indefinida para reclamar a readmisión dunha compañeira que, segundo o Comité de Empresa, despediron injustamente. Ás 12 en punto da noite, os empregados da concesionaria do Servizo de Limpeza concentráronse diante da empresa Ecourense para formalizar o inicio da folga. Desde o Comité de Empresa din que van loitar ata o final para que a empresa readmita a traballadora despedida supostamente por baixo rendemento, algo que o Comité de Empresa considera injustificado. O conflito orixinouse a raíz do despedimento da compañeira Adelina Basteiro e foi a gota que colmou o vaso tras unha serie de represións que había dentro na empresa esta nova, que había como 6 meses que entrara e desde o principio empezou a haber unha serie de represión contra os traballadores en forma de sancións disciplinarias. E cando chegou o momento das eleccións sindicais, no momento en que a empresa viu que Adelina era a cabeza de lista da CIGA, pois o día antes, precisamente, de iniciarse o proceso, procederon ao seu despido. E a mesa electoral abriuse o 4 de outubro e o 7 de outubro puxeronme na calle, sin máis mediamentos, e máis que unha carta, pois que incluso está colgada por aí, co que pon, sin previo aviso e sen nada. Para min foi inesperado totalmente o despido, porque o víspora traballara totalmente normal, presenteime o día 7 ali, e ás 9 da mañá dan unha cousa, unha carta e dicime que me largue canto antes dali, en media hora, que tiña que recoller os meus papéis e marcharme. A folga foi convocada precisamente polo Comité de Empresa en asambleas que foron convocadas para o efecto, e desde un primeiro momento hubo total unanimidade por parte de todos os traballadores, por parte de todos. Eso foi, digamos, o éxito en todo o conxunto, en todo o proceso da folga. Eu solo por o cotilleo famoso de que iba a ser un da CIGA, e tamén, por que non dicilo, que peligraba a presidencia que anteriormente tiña un UGT, pero é que era máis sagrado do Concello e tamén da dirección, pois foi o que realmente levou ao meu despido. Continúa a folga do lixo na cidade de Ourense. Nestes momentos 32 traballadores traballan nos servicios mínimos, pero ainda así hai zonas que non se están a cubrir, polo que o lixo e as bolsas amoréanse nos contenedores, desprendendo un forte cheiro. O xerente da empresa do Servizo de Limpeza, Juan Pérez, non quixo facer declaracións ante as cámaras, pero precisou que foron obxecto esta mañá dunha nova sabotaxe a cortar os cables de algúns camións. Pola súa parte, o Comité da Empresa afirma que mentre non readmiten a traballadora despedida, non van desconvocar a folga. A empresa desde un principio se negou a buscar unha solución ao conflito, estaban moi fortes, pero a unidade dos traballadores e o éxito que tiña a folga fixo que tuveran que doblegar, non? A plantilla inteira, os 145 fixos que éramos naquele momento, incluso os 30 contratados que se vían sometidos a unhas presións brutais por parte da empresa, por parte do grupo do goberno tamén. Insistimos moito en que tamén o grupo de goberno se mantivo bastante ao marxen do conflito hasta que a presión era tan grande que non había outra maneira. É un conflito porque dicen basta. Votaron a esta compañeira porque isto é unha dictadura. E iso están dicindo ao alcalde. E un alcalde demócrata ten que tomar medidas contra esa empresa que traballa para ese concello. Cuarto día de folga do lixo en Ourense, o conflito entre a empresa e os traballadores non parece solucionarse. Os empregados manifestáronse hoxe diante do Concello para pedir que se readmita a unha compañeira despedida. O alcalde exixe diálogo para evitar un problema de salubridade. En todo momento estuvemos vixiados e se nos dificultou moito o traballo, ainda que era fácil facelo, porque toda a xente estaba unida, pero ainda así houve unha intervención policial bastante numerosa, eu creo que incluso desproporcionada, non? Como sempre, o que pretendían era amedrantar ao personal e non o conseguiron, non? Porque aí todos os días, a primeira hora da mañá, todo o personal estaba no piquete
e se desenrolou todo pois con certa normalidade, sempre, bueno, con esas cuestións concretas que sempre aparecen nunha folga, non? Pero todas as chamadas daquelas persoas tamén que non están en ningún sindicato e que mostraron o seu apoio, que se levantaron todos os días ás 5 da mañán para estar ali sin cobrar e logo que lle aplicaron os descontos máximos, é algo inesquecible, polo que ahora mesmo tamén estou comprometida con todos eles. É un fito histórico aquí na comarca de Ourense, sobre todo nestes tempos, porque foi unha folga primeiro de solidaridade coa compañera Lina e tamén como un acto de dignidade por parte de todos os traballadores desta empresa de Ecourense, Aute e Ecourense, non? Sentíme super arroupada por o sindicato e despois, pois, iso levou a que hoxe me sinta super querida, que me sinta incluso cómoda, cambiaron o lugar de traballo, pero estou moito mellor. Temos agora unha boa nova de última hora. A empresa e os traballadores do Servizo de Recollida do Lixo de Ourense chegaron hai uns minutos a un acordo para desconvocar a folga iniciada a pasada fin de semana. A concesionaria Ecourense acordou readmitir a traballadora despedida, orixe do conflito que enfrontou as partes durante toda esta semana. A partir desta tarde reanúdase o Servizo de Recollida e Limpeza da cidade, que arestora está, como ven nas imaxes, totalmente ateigada de lixo. A folga iniciouse o 31 de outubro de 2010, rematou o día 5 de novembro, é dicir, durou 6 días, foi un éxito total desde o punto de vista sindical, porque creou, eu incluso me atrevo a dicir que hai un antes e un despois aquí no sindicalismo en Ourense despois desta folga, non? Porque teño que repetir de que hubo tanta unanimidade, tanta unión entre os traballadores e un acto de solidaridade como este non se ven normalmente, polo menos en esta provincia, non? Que todos os traballadores se uniran alrededor da resolución de un conflito, o sea, de un conflito e para que fora readmitida unha traballadora. Sempre fui unha afiliada á CIGA, pero nunca fora delegada e entonces, pois, cariño de determinadas personas, logo apoio da CIGA, pero ao mellor esperaba máis que o sindicato me apoiase que todo o movimento dos meus compañeiros, super inesperado, a verdad, super gratificante, enorgullosísimo, non sei, nunca me esperaría unha cousa así, pero bueno, daste de conta do importante que é hoxe o traballo e tamén me dei de conta da familia enorme que tiña detrás, moitos irmáns maiores, casi todos. Os camións do lixo afánanse en limpar as consecuencias de 5 xornadas de folga en Ourense. Acaba de desconvocarse o paro coa asinatura dun acordo entre a empresa que xestiona o servizo, Ecourense, e o comité de empresa coa mediación do Concello. A traballadora da CIGA que fora despedida o mes pasado será readmitida, pero noutro posto.